Creo que vas ter que esperar un pouquiño, non? Imos a publicidade. No, era broma, que se me puxo xa nervioso, Modesto. Modesto, como estás? Parece que vai o corazón aí, pim, pim, pim. Un pouco máis que antes cando estabas no outro sofá, non? Sí. Por qué? Porque tan só con escoitala xa... Escoitei unha voz que me parece que me fai aí. Aínda máis. Aínda máis, Son bonitas as flores, Olen ben, Marcial? Pero tembla a man. A Modesto estálle temblando un pouco a man, Está nervioso. Mira, coñecestedes vos ademais unha noite moi especial. Sí. Que noite foi? Foi a de San Juan. Fomos tomar unha cerviciña, pasámoslo ben. Ti queres que xa que o corazón che vaya un poquinho máis rápido? Millor. Que entre Loli, por favor. Ay, mi amor. Venga aquí, cariño. Gracias, cariño, gracias. Un ramo de flores como siempre. Como siempre. Gracias. Lo mereces, cariño. Gracias, man. Gracias. Como guapa que eres. Gracias. Gracias, a ti también lo mereces. A ti también, estás guapísimo, También, Estás guapísimo. Sí. Tenemos que sentarnos aquí. Si queredes, solo si queredes. Solo si queredes Buenas sentarvos. tardes, chicas, a todas. Que vos parece, público, a entrada de Loli no plató? Fan boa parella ou non fan boa parella? No, pero non se ve. Esperad un momento, é que isto é a televisión. Eu vou vos a pedir, porque a xente que está na casa estaba atendendo ao público. Eu vou vos a pedir se podedes repetir o que acabades de facer, solo se vos queredes. Pero foi el que lo fixo. Eu digo se queredes repetir o que Que me vuelvas a dar un beso, un piquito, ¡Mua! Para. Non te pases. Mira, Como cambia a vida, encántame o que estamos vivindo ahora mesmo aquí, porque se vos dé contentos, felices, os dous, unha diferencia do primeiro día que os dous viñestedes aquí a sair desa soidade. E aparte, Loli, decíame Modesto que vos coñecestedes, ti viñestes aquí ofrecida a San Antón. Sí. E coñecestedes vos na noite do San Xoán. Como foi eso? Pois gracias a uns amigos en común. Mira ti, que oín antes a Modesto, equivocouse nunha cousa solo. Ui, Modesto. Sí, nunha cousa. Que Loli foi a que me mandou o vídeo de Modesto aquí. E eu vino. E os ollos de Modesto me volveron loca. Me moveron, solo dixen, e dímela, podo che pasar un número de teléfono? E despois eu fajo de Celestina con Luís e dixen encantada de conocelo. Pero ao mesmo tempo pensei, e perdonarme que o diga, me encantaba, pero dixen, teño que retocalo un pouco. Pero non, retocástelo un pouco, non, de arriba a baixo, vamos, de arriba a baixo. Vaya retoques. Pero mira unha cousa, Modesto, ti convidástela a noite de San Xoán a Panxón, pode ser? Sí. Pero ti pensabas que iba a vir ou non? Que iba a ir? Estaba desconfiado e se vai, se non vai, pois nunca estaba para min. E cando apareceu ali? Cando aparecei, parecemos que me subeu a sangre. Aí empezaron as É verdade. borboletas. Como foi? Noite máxica de San Xoán. Foi un flechazo mutuo. Agarreime a ela bailando toda a noite, non deixaba. Foi mutuo. Solo faltaba iso, que nos seguíramos conocendo e que viñera ese cambio que eu quería que fixera. E quedastes pro día seguinte. Sí, señor. E recibíote con flores. Con ramo de flores. Que me dis? De verdad. Non era tan bonito como este porque as tiña no jardín, que lle gustan moito as plantas. Todos os días me regala unha rosa. Que bonito. Todos os días. Que bonito, Todos los días. público, que bonito. Todos los días. Todos los días, ¿verdad, cariño? É moi bonito, non, Sue? É moi bonito.
Está lo de lo dicindo vos, non Sí. nós. Sí, sí. E que a min emocioname moitísimo ver que un mes despois de que este programa comenzase a arrancar, con todas as dificultades que teñen todos os programas para arrancar, pero este ainda tiña unha máis, non? Que era querer que o que facemos aquí é realidade, que vos viñestedes aquí con unha historia de vida dura, Moi dura. e de soidade, e hoxe cambiou vos por completo. Por completo. Porque os encontros son continuos, non? Contádenos un pouco. Todos os días. Desde ese día de San Xoán, que foi pasando, si queredes? Todas horas que eu podo ter libres, porque eu quero estar tamén cas fillas e cos netos. Entón eu busco as horas de poder estar. E non estou todo o tempo con eles, porque teño unha huerta moi grande e tamén teño que regar. E hai que repartir o tempo. Entón eu Falando reparto dos o tempo. netos, falando dos fillos, falando da familia, xa coñecedes a familia un do outro? Sí. Xa houbo Sí. presentación familiar? Sí. Como foi? Sí. O día de víspera de San Pedro, Isto é por santos. hubo unha reunión familiar de comida na nosa casa, a cual foi invitado Modesto. Modesto colleu o meu neto no colo, o meu neto agarrouse a él como se fora o seu avó, que non o ten, que lle morreu. Sí, lle pedía cocós, o neno quería mirar as galiñas, que lle encantan as galiñas. El levou a ver as galiñas. Unha felicidade. Comemos todos contentos e ben á mesa, co meu fillo, con meus netos, con as miñas fillas. Foi moi bonito, moi bonito, moi bonito. O seu fillo conocino este sábado. Pero o seu fillo vive en Londres. En Londres, ¿no? Sí, sí. Onde limpiaba as esquinas, Modesto. Porque As a él rompeuse o coche. De todas maneiras, iba a ir con ele, pero como se lle rompeu o coche, xa tuve máis oportunidade. Eu quería conocer o seu fillo. E fomos no meu coche, porque tiña o coche no taller. E me recibiu de maravilla. Ese día tiña unha mariscada, un arroz con marisco, pa cena, feita pa él, po seu fillo e pa min. E cenamos os tres, pero era moito. E volvémoslo a comer no domingo. Primeiro fomos os tres á misa, e da misa viñemos e comemos. Modesto non dis nada. E logo, pero... Eu deixo falar o cariño. Na casa tampouco O falan outro nada. día estabas máis falamos falador. os dous, falamos os dous. É que de repente, non. Ela fala tamén, pero eu tamén falo polas ovellas, Pero gustache escoitala. Ui, que están chamando por teléfono. Así pa nós. Pa nós. Eu non sei, vou non a ver. levantar. Que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Con quen falamos? Luís. Quen é, quen é? É Luís. Luís. Eres o Celestino. Ese. Pois sí, son Celestino. Mira, María Dolores, a túa muller e ti axudástedes a que Modesto e Loli, que viñeron aquí ao noso programa, se coñecesen. E agora que os estades vendo, que pensas, Luís? Me gusta verlos tan alegres e tan contentos e que fixamos unha cousa boa. Como se... Parece que van a ser felices. Está boa, gracias a vosotros. Gracias, Luís. Ay, Gracias, Loli. Bueno, pois, Moitas gracias. cada un... Que Dios vos día suerte e Dios día suerte a todos. E un besiño Seremos moi moi, abrazado, seremos moi felices os catro nas nosas salidas. Sabes que nos vemos cando queirades e... Gracias, e me Luís. alegro que estean de aí e que seas felices. Gracias, Gracias, Luís. gracias, Gracias. Luís, Dalle un beso a Loli, da nosa parte. Vale, será dado. Gracias, Luís. Gracias. Un besiño moi apertado, Luís, moitísimas grazas tamén do seu programa a ti e a Loli, a túa señora, grazas por axudarnos a botar unha man a xuntar a Modesto e a Loli, que se van a seguir coñecendo. Moitísimas grazas tamén desde o programa. Bico enorme. Rico, grande, Luís. Bico, Vale, gracias, que sean felices. Gracias. ogallá, durante Ogallá. moitísimo tempo. Merecen moitos dous. Gracias, Luís, Bico grande. É que imaxe, Sí, vos os máis dous bonita. arrexuntándovos aí. Loli, ahora que templas eres ti, estás tremendo. Sí, porque quero dicir unha cousa, se me permitides. Claro. Sí, mira, eu teño un fillo que os fai, chamase Roberto, os fai 51 anos, está de cumpleanos, e quería felicitalo. Ahora xa está feito. Felicidades, cariño.
Besos a todos mis hijos y a mis nietos. Os quiero a todos.